hoxe un postre ben sinxelo. Poden facer calquera na súa casa, os nenos e nenas tamén, axudados polos seus pais e as súas nais. Precisamos dúas follas de hojaldre, un ovo, Nutella, nocilla, non vou dicir marca, e azúcar glas, sen máis. Empezamos. Collemos a primeira das planchas de hojaldre e poñémola na bandexa do forno. Seguinte paso, metémoslle unha capa xenerosa de Nutella. Estendemos. Se nós eliximos facer o recheo desta maneira, pero podedes facer a vosa propia crema, usando cacao, ou usando chocolate, ou outra cousa que vos guste máis. Seguinte paso, imos poñer a segunda capa de hojaldre por encima desta. Cubrímola e un coitelo ou un cortapisas, tamén vale. Imos cortalo na forma que queramos. Nos eliximos unha árbore, pero vos podedes facer outra. Xa lle dei forma á miña árbore e retirei os recortes que os imos aproveitar, vale? Seguinte paso, cortamos en horizontal as ramas dos dous lados. Vale? Vou cortar e despois seguimos. Xa fixen as ramas e xa estamos rematando. Só nos queda coller cada unha das ramas e envolvelas formando unha especie de tirabuzóns. Así con todas. Que vos dicía antes dos recortes, eu aproveiteinos, por exemplo, para facer unhas estrelas. Se vos gustan as amêndoas, podedes poñerlle, por exemplo, por aquí unhas cuantas laminadas no tronco da árbore, enseñamos como quedou. Xa só nos queda pintar por encima o ovo batido e metelo no forno. O forno temos que prequentar a uns 180 grados, máis ou menos, depende de como sexa o vosso forno, e imos metelo durante 13-14 minutos. E xa está listo, simplemente se lle queredes dar un toquiño de azúcar glas por encima, pois eu teño. Bo proveito. Agora si aproveito para desexaros unha